Só a esa palabra xingros significa músicos na súa propia fala, unha linguaxe que ten a súa orixe no Concello Ourensan da Merca no século XIX e que un apaixonado da historia popular leva 40 anos recopilando e divulgando para que non morra no esquecemento. Fionllos son os pelos, cilgua e a cidade, foreta e fora, fornelias son as mamas. Por e así, medio... ata 600 palabras recopilou o Ramón da Mercada xerga dos xincros, a fala que empregaban os músicos para que os outros gremios non os entendesen. Se si non se fala, si, si, se deixa, se si non se fai nada, desaparece. Cando morran cuatro músicos vellos que dan por aí, isto desaparece. Entón, eu quero que isto non se perda. Tenho un tremendo interés por ser de aquí. O Ramón, habido da historia popular, ferroviario, xubilado, empresario, escritor afeccionado, coleccionista de pezas antigas e moitas cousas máis, contanos que a orixe das verbas dos ingros ...remontase a mediados do século XIX, cando un cego que cantaba coplas que na mezquita a vivir para aprender a rapazada a tocar. Enseñou al, o, a xerga dos cegos. Despois, esta xente o da mezquita, os músicos desa banda que fixo cego, foron inventando palabras, inventando palabras hasta chegar a esta. Para evitar que esta linguaxe se perda, xuntase a Cotío para conversar nela coas poucas persoas que a saben e fai ademais un labor divulgativo entre as bandas de música novas. Antes as bandas de música iban tocar os pueblos e iban tres músicos a cada casa a comer. E ao salir preguntaban, o xingro, muquir, copo ou muquir fatis. Copo é bo, fatis é malo. Moquir é comer. E chumar é beber. Entón, dicían, o xingro moquiu copo pero chumou fatis. Había comido ben pero bebido mal. O viñera era malo. No seu empeño, porque non se esqueza a xerga dos xingros, está tamén preparando un libro sobre a banda da mezquita, a primeira en falala.